para a última sesión da mañá, pois queremos evidenciar o interese e a vigencia que a investigación sobre a nosa historia mantén na actualidade e como mostra dese interese son as súas revistas que os seus editores nos van presentar hoxe aquí para falarnos da revista Mazarelos. Temos con nos a Miguel Rodríguez Martínez e a Roque Sancín Zavias, e para falar, ambos graduados en Historia, e para falarnos da revista Murguía temos con nos a Miguel García Fernández, historiador especializado na Idade Media. Comenzamos, Sí. Bueno, primeiro, bo día a todas e todos. Moitas grazas tanto á CIGA como á SPG primeiro por celebrar estas xornadas, non? Que consideramos tan importantes e tamén, por outro lado, por o convite para falar un pouco do noso, non? Vexo xa algunha cara de fame, entón queríamos saber un pouco se... Bueno, imoslle dar un pouco así un carácter máis ameno, non? A presentación de Mazarelos. A parte de Brais, que publicou no último número da revista, quería saber un pouco quen coñece Mazarelos para ver se lle damos un enfoque ou outro. Se podeis levantar un pouco a man quen coñece o proxecto. Perfecto. Vale. Pois presentando un pouco nun momento o que é Mazarelos. Mazarelos naceu como unha plataforma de divulgación histórica que co paso do tempo foi explorando unhas novas vías de publicación e uns novos campos nos que traballar. Comezando polo principio de todo, Mazarelos como proxecto nace no ano 2019 da man de Roque, mais eu un compañeiro que se chama Mateo, que basicamente rematamos nese mesmo ano os tres a carreira de Historia e dimosnos de conta de que a maior parte dos traballos que facemos durante a carreira teñen un nacemento que ven a ser o momento no que o profesor ou o investigador fai esa suxerencia, ese traballo, non? Para levar a cabo na súa materia, ten unha corrección pola súa parte, ten unha nota final que vai depender a túa calificación desa nota e finalmente acaban todos no fondo dos nosos discos duros. E nós pensamos, bueno, todos estes contidos, mellores ou peores porque estamos na carreira e obviamente un proceso de formación, ao mellor poden ser de interese para alguén, tanto temático como metodolóxico, como formativo de diferentes ámbitos. Nos quixemos entón sacar deses discos duros e darlle unha nova proposta, un novo formato a través dun blog, este blog que se creou en xaneiro de 2019, que é mazarelos.gal. Por que Mazarelos? Mazarelos, os que coñezades Santiago tal vez vos sone a Praza de Mazarelos, está localizada diante da Facultade de Filosofía e ao carón da Facultade de Historia. Pensamos que era un bo exemplo, no? Dese lugar onde a academia se atopa coa sociedade en xeral, ou tamén dito de outra forma, onde nós despois da clase baixábamos tomar un café ou unha caña ou que sexa, a falar de historia, sen pretensións, digamos, metodolóxicas académicas, senón entre nós tamén, non? Esa forma de unir a academia, o rigor da academia, coa divulgación e co interese da sociedade. Entón, unha vez esta plataforma, digamos, nacida, coa publicación, insisto, de nosos tres, vimos que moitos compañeiros e compañeiras da carreira comezaron a ter un interese por publicar ou por coñecer ou por saber máis desta plataforma e comezamos a adquirir unha serie de colaboradores e colaboradoras que coñecíamos, primeiro, digamos, foron os contactos máis próximos, os propios compañeros da clase ou dos mestrados, e despois, pouco a pouco, foron chegando correos electrónicos de xente que non coñecíamos. Entón pensamos, acaso é necesario un espazo de divulgación histórica en Galicia, en galego? Porque vimos que moita xente, quería escribir nesta plataforma que nós non tiñamos unha pretensión de, digamos, eso, non? Na actualidade, por exemplo, temos máis de 50 colaboradores na plataforma, entón nós non pensábamos que iría por ese camiño, digamos. O noso era unha oportunidade que quixemos aproveitar nese momento. Cales eran un pouco, e cales seguen sendo un pouco os liñamentos que pensamos que debían ser un pouco que seguir estes artigos da plataforma? Primeiro, que tivesen unha linguaxe accesible. Queríamos transmitir ese rigor da academia, todos eses traballos e todos os novos enfoques, esas novas temáticas da investigación a un público xeralista. Entón, non debían ser artigos complexos no seu contido, pero que
fosen accesibles a todo o mundo. Entón, tampouco queríamos que tivesen excesivas notas bibliográficas e que fosen, digamos, complexos nese aspecto. Que estivesen en lingua galega, por suposto, e que non excedesen dos 5.000 caracteres. O obxectivo central era que calquera persoa que accedese a Mazarelos dende un dispositivo móvil, dende calquera momento que seleccionase, puidese ler historia, posteriormente xa co da revista non só historia, senón que ampliamos as disciplinas, dende onde quixese, cando quixese, e que fose eso, unha ventá de todos estes procesos. Foi neste momento cando reparamos un pouco nesta situación da divulgación histórica no panorama galego, e como o que comezara como esta acción por parte de 3 persoas comezara a adquirir un fío argumental. Na actualidade, ademais de artigos destos que siguen tendo esas 5.000 caracteres, tamén traballamos na páxina con entrevistas breves, recensións de libros, e dende bastante menos tempo con publicacións tamén de carácter audiovisual. Despois desta reflexión, nos primeiros meses de ver que iba crecendo como unha bola de neve, non? Porque a medida que van aparecendo novos colaboradores, aparecen tamén novas persoas interesadas no proxecto, reparamos na situación do panorama galego nas librerías. Vimos que, bueno, a revista Murguía, por exemplo, un claro exemplo de como se levou esa reflexión histórica ao papel, pero que xa que digamos que xa non existía moito máis en galego de espazos nas librarías en papel onde poder expresar estas reflexións. Non sabíamos moi ben a que facerían as preguntas de se sería posible unha revista de papel en galego, porque había xente que nos dicía, bueno, é unha temeridade, non vaiades por esa vía, moito traballo, non sei que. E pensamos, por que darlle tantas voltas a estas preguntas, de preguntarlle a xente de si sí ou si non, se podemos facernos a pregunta directamente ao público. Entón, creamos unha campaña de micromecenado no propio 2019 para ver se podría ser financiada o primeiro número, na actualidade íamos polo sexto, dunha revista de divulgación histórico e cultural. A sorpresa para nós foi que na primeira semana xa estaba cumplido o obxectivo para cubrir a primeira impresión por máis de 100 cofinanciadores e cofinanciadoras. Polo tanto, o público había. Non había unha creación previa, pero o público había. E lanzámonos cara a esta proposta da revista en papel, de carácter cuatrimestral, que, como xa dixen, imos polo sexto número, e que conta, despois de moitos andazos e porque imos aprendendo un pouco a base da propia experiencia que imos recollendo, cunha estrutura máis ou menos definida, non? O primeiro de todo, as portadas. Como podíamos elixir nós, digamos, non había presións de ningún tipo, cal podría ser un pouco a visión de Mazarelos, que queríamos amosar? Porque non só divulgación histórica, tamén unha difusión artística. Todas as portadas da revista son de artistas galegas, nas que intentamos difundir unha obra da súa propiedade. Entón, dende ilustracións, bueno, o primeiro número fotografía, colás, por exemplo, esta de Lucía Escrigas, pois, digamos que a portada xa ten que ser un posicionamento, non? De que queremos difundir, neste caso, a artistas galegas. Seguidamente, cada número arranca cun artigo dunha invitada, que buscamos investigadores e investigadoras alleas ou de fora do país para poder aportar unha nova visión de como introducir certas metodoloxías, certas temáticas ou incluso de como ven Galiza dende fora. Por exemplo, no número o investigador que acaba de publicar un libro sobre historia medieval, Simon Doubleday, publicounos un artigo precisamente de como se estudia a historia medieval de Galiza dende fora. Seguidamente, bueno, entre outros invitados non podo citar todos, pero agradecidos a todos, por suposto. Seguidamente, hai unha sección ao que denominamos persoeiro ou personaxe, na que buscamos recuperar a memoria dunha persoaxe, pode ser máis célebre, máis anónima, galega. Pois dende Enriqueta Otero, no último número, o artista Peinó, Luis Ferreiro Peinó, un escultor lucense, do que vos invito, xa que estamos, convido vos a que hai unha exposición ata xaneiro no Bello Cárcere en Lugo sobre a súa obra, quedades convidados.
é un pouco eso, buscar esa memoria de certas individualidades ou incluso certos colectivos, como a migración galega á Bahía, por exemplo, ao Brasil. Buscar eses novos enfoques, non? De como a partir dunha individualidade, dunha proximidade, podemos recuperar, incluso na nosa memoria familiar, moitos aspectos da sociedade galega do pasado e do presente. Seguidamente, un compendio de artigos de divulgación que sí que teñen unha maior extensión que os da web, e que buscamos complementar con material fotográfico tamén e visual que complementen a súa lectura, non? E que cal sería un pouco os aspectos centrais desta divulgación ou polos que apostamos máis? Pois temáticas innovadoras, non? Buscamos moitos artigos nos que a perspectiva de xénero este presente, sobre patrimonio e diferentes aspectos, non? Tamén se me ocurre, por exemplo, neste último número sobre necrópoles altomedievais galegas, que sexa variado e que máis que dar verdades absolutas, en 6 ou 8 páxinas logremos xerar nos lectores e nas lectoras preguntas e interese por temáticas que ao mellor non coñecen ata o momento. Seguidamente, hai en cada número unha conversa na que falamos con dúas profesionais ou investigadoras de distintas temáticas, as que lle facemos unhas preguntas e que precisamente creemos que nutren unhas a outras nesta especie de conversa estas temáticas novas que buscamos. Por exemplo, es que vou dicindo exemplos máis que nada porque penso que é máis representativo, non? Que neste último número falamos con Antía Pérez Caramés, que é da Universidade da Coruña, unha socióloga, e con Isidro Dubert sobre as políticas de retorno a Galiza e aspectos demográficos da Galiza, que vemos, digamos, dende diferentes áreas de investigación, diferentes enfoques que nos invitan a facernos novas preguntas, non? E por último, un artigo adicado a asociacións, asociacións, movementos, agrupacións, que consideramos que levan a cabo unha produción moi importante de actividades de recuperación patrimonial, non? Neste caso, por exemplo, Nordés, no que leva a cabo unha serie de actividades que pode ser na lectura destes artigos, por exemplo, invitar, digamos, a comunidade a poder participar nesta serie de actividades e que sexa un reflexo para outras organizacións para amosar este tipo de compromiso pola nosa historia. Vale, e por último, dende xa arrancando en setembro, o audiovisual. Por que apostamos polo audiovisual? Penso que, bueno, todos que xades profesores e profesoras verédelo moito nas aulas, non? Que na sociedade actual temos, digamos, especialmente a xente máis nova, digamos que a inmediatez o multimedia é moi atractivo. Entón, nós a través das redes sociais, especialmente da propia plataforma, levamos a cabo un ciclo de entrevistas que leva por nome Baixa Praza, un pouco seguindo esa lógica de Mazarelos, non? De chegar á academia a toda a sociedade, falar cunha serie de expertos e expertas sobre distintas liñas temáticas. Estas foron gravadas, a primeira temporada, digamos, que estamos sacando, en diferentes prazas compostelas. A primeira foi a que aparece aquí, Ofelia Rei Castelao, que penso ben coñecida por todos e todas, na que falamos de aspectos sobre... Bueno, digamos que un pouco a liña das 4 que imos sacar en total, xa sacamos 3, podo adiantarvos que o lunes, se non me equivoco, imos sacar a última con Xavier Castro, tocan aspectos especialmente relativos á perspectiva de xénero. Por exemplo, con Xavier Castro falamos sobre o patriarcado e a alimentación da sociedade galega ao largo do século XIX e XX, con Ofelia tamén sobre a imaxe que se ten na literatura barroca, por exemplo, sobre a muller galega, e o importante que buscamos tamén neste formato que queremos transmitir é, por exemplo, unha cousa tan básica como é que estas entrevistas son colgadas na canle de YouTube, non? YouTube, como ferramenta, permite segmentar os clips nun índice. Algo tan básico, creemos que pode ter unha función enorme de difusión e divulgación ao segmentar os temas. Ao mellor a xente, digamos que de cada entrevista temos máis dunha hora de metraxe. Reducimos isto a 20 minutos, porque como un pouco apostando esta idea do inmediato
e do variado temáticamente, creemos que segmentando todo isto podemos chegar a máis xente. Entón, a xente que este interesada na figura, por exemplo, da muller na época moderna, poida entrar neste vídeo e ver cales son as temáticas, e a partir de aí, se quer consumir o vídeo entero, perfecto. Se quer consumir unha parte, que sexa de rápido acceso. Poder segmentar toda esta información que ten un sentido completo, pero tamén un sentido individualizado nestes clips. E bueno, isto é un pouco o que levamos feito, agora habrá que falar do que faremos, ou do que imos presentar pronto. Sí, bueno, a mí tócame un pouco dun futuro un pouco máis lonxano. En este caso é, bueno, unha serie de documentais que imos lanzar, que seguimos aí un pouco apostando para este tema do audiovisual, como dicía Miguel, e tamén por algo que nos interesa nos moito, que é a historia oral, non? En isto serán dous documentais que lanzaremos que se chaman Loitar Saben, dunha media hora ou por aí, no que queremos facer un pouco un tránsito dos espazos que ocuparon a muller dende o espazo privado e os traballos que realizaban en principio na súa casa, pero que en realidade se estendía moito máis alá, e o espazo público, como é, bueno, o segundo caso de Loiba, unha parroquia rural de Ortigueira, na que nos anos 80 crearon un equipo de fútbol unhas mulleres, e, bueno, para a sorpresa de toda a parroquia, non? E pensamos nestas dúas pezas como unha forma de achegarnos a situacións concretas, en lugares concretos, a través de personaxes concretas que podan impactar, non? Neste caso esperamos que poder presentar presencialmente estos proxectos, presentalos alá onde están as protagonistas, logo tamén presentalos a través das nosas redes sociais para toda Galicia, e tamén se queremos facer unha presentación no ámbito educativo, porque, bueno, por exemplo, o que nos decía unha das mulleres que xoga full, decía: xa me dixo meu fillo, aí vai Cristiano Ronaldo a falar agora da súa experiencia, non? Entón, creemos que pode chamar a atención tamén. Unha vez que vimos o que fixemos e o que estamos facendo e o que imos facer, queríamos, bueno, sintetizar un pouco os obxectivos que temos tanto na página web como na revista, como nos formatos audiovisuais que tratemos. Serían sintetizámoslo en 6, que poden ser moitos máis, pero son os que se nos viñeron á mente cando fixemos un pouco a reflexión sobre o que facíamos, que non é pouco. O primeiro sería facer historia de maneira rigorosa, pero intentando adaptar os formatos a un público máis amplo e a chegar a ampliar ese público, non? O segundo sería o intento sería por achegarnos ao pasado de unha maneira que non sexa nin tradicionalista, nin folclorizante, nin moito menos, senón estudar o pasado sin adoralo, para que sexa útil socialmente tanto hoxe como para construir alternativas no futuro, non? Que, bueno, cabe ser, tampouco sin ser optimista demais, non? Como dixo Aurora antes. O terceiro punto no que estamos facendo o fincapé é en rachar con tópicos que están moi presentes tanto na academia como na sociedade, que, bueno, un que se me viña a mente cando escribía isto era o tema do atraso, non? Do atraso secular de Galicia, que, bueno, está bastante desmentido xa desde hai tempo, pero sigue aí. Non sabemos se o logramos, pero, bueno, a nosa intención está presente. Outra intención que temos, que xa o comentou Miguel tamén cando falou da estrutura da revista, é integrar distintas disciplinas que nos poden axudar a investigar e a divulgar historia de unha maneira un pouco distinta e facernos novas preguntas que continúen a desenvolver a nosa historia, como a perspectiva de xénero, como presentaba Aurora, ou incluso outras disciplinas como a socioloxía, a antropoloxía, a historia da arte que se comentaba antes, a filosofía, etc., non? E tamén co tecido asociativo, como comentaba Miguel do último apartado da nosa revista, que en este caso era Nordés, pero xa pasaron por aí outras asociacións e entidades e proxectos como Baixo Ulla, etc., non? Que son actividades que pretenden facer unha dinamización cultural, patrimonial, etc., do seu entorno, e que nos creemos que compre darlle voz e espallar as súas actividades para que podan ser tomadas de exemplo ou feito algo similar, non? Outro dos obxectivos é chegar a públicos que en principio non estarían interesados, e de aí todo o noso esforzo por abordar temáticas distintas, por traer material gráfico, por traer material audiovisual e, sobre todo, por facer esa difusión nas redes sociais que, bueno, aí estamos día a día, non? Como tamén vedes aí.
E, por último, pero non menos importante, por suposto, é que todo o que nos facemos está en galego, que non o sabemos dicir por aí, pero porque nos gusta xa normalizalo pola forza de ir facendo cousas e punto, non? Pero a realidade é que os datos din que só un de cada 4 traballos de fin de grado da Universidade de Santiago foi feito en galego. Entón, é un dato terrible que ten moitos culpables de moi variado tipo, pero a nosa humilde aportación, bueno, no caso de historia un pouco máis, pero tampouco moito máis, non? A nosa humilde aportación é intentar cambiar isto ofrecendo unha plataforma alternativa a toda esa xente que estuda, neste caso, historia ou ciencias sociais que tamén teñen cabida, e que creemos que pode ver na nosa revista, na nosa páxina, un sitio onde divulgar todos esos artigos como nos fixemos no noso día. E a verdade é que cando nos ocurre que a veces hai xente que nos manda artigos en castelán e nos dice podo traducilo ao galego para publicalo? E claro, parecenos unha boa noticia e temos a esperanza e que seguindo este camiño o seguinte paso sexa que se os fagan en galego directamente, non? Non sei se é optimista demais ou non, pero bueno, aí está. Vencellado con aspectos máis ligados ao campo da educación que aquí se trata, na nosa páxina vemos entradas desde aulas virtuais de institutos, desde o campus virtual da USC, ou suscricións a nosas revistas de bibliotecas escolares, o cal agradecemos moito, non? Desde logo. Vendo este interese, tamén estamos intentando implementar na páxina, aínda que con algunha dificultade, desde aquí vos animo se queredes participar, a facer unha sección de artigos de didáctica, como este que temos aquí en pantalla, de Ensinar contra Auschwitz, do noso compañeiro Mateo, e no que ensinemos este tipo de metodoloxías alternativas ou complementarias para o profesorado e para o alumnado tamén. Creemos que o formato curto así na nosa páxina dos artigos que solemos publicar e as temáticas de máis ou menos de actualidade, non? Poden ser un aliciente para chegar a xente nova que de outras maneiras non se achegaría e neso andamos buscando este enfoque e a selección de artigos que nos permita chegar aquí, non? Bueno, por exemplo, na revista en números anteriores temos publicado artigos sobre, bueno, a industria dos videoxogos en galego, a nova escena musical en galega tamén, ou sobre procesos históricos que complementan o que se imparte nas aulas e que poden axudar a ter unha comprensión máis global ou máis particular de certos aspectos. A maioría dos nosos contidos teñen que ver con Galicia, irremediablemente, non? Como ten que ser. Queremos que a través desto, creemos máis ben, que a través desto podemos achegar contido de algo que sexa próximo ao alumnado. Por exemplo, antes teñamos en pantalla un artigo sobre os inicios do fútbol en Ribadavia. Pois quizás para un rapaz de Ribadavia é máis sinxelo achegarse á súa historia a través desta vía, é dicir, pois a partir de aquí pode investigar pois por que un tipo desde Buenos Aires poñía diñeiro para construir un campo, non? Pois é unha outra maneira de achegarse. O que ven a ser un pouco o que dicía Anselmo antes de historia de proximidade, non? De chamar a atención a partir do local. Para ir rematando, outra das vías que nos exploramos son, por suposto, as actividades presenciais, que xa pusemos estos carteles para aproveitar e convidarvos, se estades por Santiago e Allariz, pois temos a presentación da revista, máis unha proxección dun documental, dunha curtametraxe documental que fixeron unhas graduadas en Ciencias Audiovisuais sobre os campos de concentración en Galicia e que nos imos levar á Facultade de Historia e faremos un debate con Xosé Manuel Núñez Seixas, que é catedrático de Historia Contemporánea, Aldara Cidrás, que é investigadora da USC, que, por certo, protagonistas de Baixa Praza, tamén podedes ver os vídeos, que son expertos en espazos de memoria. Entón, queremos xuntalos coa directora do documental, que é Coral Piñeiro, para facer un pouco este debate, non, entre distintas disciplinas totalmente independentes no ámbito universitario, por exemplo, porque creemos que, por exemplo, esta rapaza que dirixiu o documental, que é graduada en comunicación audiovisual, pode aportar a súa perspectiva de como foi o proceso de documentación para un documental sobre campos de concentración galego, que dificultades atopou, que igual son valeiros que nós temos que encher desde a historia,
E tamén pode expresar a súa experiencia na divulgación en todas as proxeccións que levan feito, que preguntas se fai a xente, etc. E de aí temos que aprender indudablemente. E sin máis, pois, grazas a todos e a todas por escoitarnos, e se queredes participar en calquera actividade, por suposto, estades invitados, e se queres preguntarnos calquer cousa, se hai logo tempo para o debate, ou se non, tedes aí o noso contacto, redes sociais, a páxina, seguro que nos atopades. Moitas grazas. E lle paso a Miguel. Bo día a todas e a todos. Bueno, no meu caso vou ser breve. Murguía cumple este ano, cumpriu 18 anos, polo tanto parece evidente que eu non estaba nos inicios da revista, hai que recoñecelo. Quero agradecer sobre todo a Figa Ensino esta oportunidade para compartir este foro, que nos pode levar a reflexións moi interesantes. Eu creo que pois é unha boa nova que en Galicia, centrada en historia de Galicia, haxa xa dúas publicacións para un público global. Isto é sumamente importante, ver un pouco de luz ante as dificultades que hai, xa que en moitos manuais, falábase antes, pois aínda hai moito que conseguir e hai que construir pontes entre o que é a investigación pura e dura, que hai moitos avances, pero que moitas veces non chegan nin á sociedade, nin sobre todo á secundaria. Claro, ao final dependemos, exiximoslle que o profesorado de secundaria este atento a nós cando desde a propia investigación non facemos o esforzo de divulgación, que isto tamén é un mea culpa que hai que insistir. Quero pedir, desculpar a presenza do director da revista, o Xeo Breogán Dieguez, que non puido asistir, e tamén de Prudencio Viveiro, que tamén por compromisos finais tampouco estar aquí. Eles son os que poderían comentar un pouco as orixes, o inicio desta revista, deste Murguía Revista Galega de Historia, que xurdiu no ano 2003, eses 18 anos, polo tanto, cumprironse agora, imos xa camiñando e pensando nun futuro dos 20 anos a reflexión que iso nos leva a facer. Xurdiu no marco do colectivo Murguía, que estaba vinculado á Asociación Galega de Historiadores, que xurdiu na Facultade de Xeografía e Historia da USC, e que tiña esa inquedanza precisamente compartida de que hai que chegar á xente, hai que divulgar todo o que como estudantes, investigadores que están en marcha, etc., están realizando. Murguía actualmente está sustentada polo Instituto Galego de Historia, que absorbeu esa Asociación Galega de Historiadores. É certo que neste instituto pois tamén hai outra serie de publicacións a veces que teñen o mesmo espírito de divulgación. Aquí teño algúns exemplares, despois se queren pois non vou marchar para casa con eles, que me pesan, entonces podenos levar, non hai problema. E poden botarlle un vistazo ao traballo, porque ao fin e ao cabo eu creo que o importante, sobre todo, estas revistas é que as consulten, que cheguen ás bibliotecas nas que están disponibles, aos quioscos, os distintos suscriptores que temos. Actualmente Murguía ten uns 300 suscriptores, non só de Galicia, isto é algo sumamente positivo, senón tamén do resto do Estado, incluso a nivel europeo tamén se realizan envíos. E isto, sin duda, mostra unha cousa, que eu creo que é evidente en todos os niveis, tamén antes falábase da novela histórica, etc. A xente ten necesidade de historia. É importante que ya facilitemos unha historia pensada, unha historia que reflexione sobre temas novos. Víamos aí antes como se impulsa moito a cuestión da historia das mulleres. Eu traballo, investigo sobre a historia das mulleres e precisamente para o ano que ven sairá un monográfico sobre mulleres medievais na revista Murguía. Bueno, eu supoño que o mellor moitos de vostedes si coñecen o que é a propia revista, que durante os primeiros 15 anos tivo outro formato, era un formato moito máis escuro e apostábamos un pouco máis polo color, e agora queríamos un pouco máis de sobriedade. Este é o formato actual. Vou comentar brevemente a estructura e non me vou centrar no que é as orixes dos primeiros 15 anos, porque eu non estaba presente, pero sí que despois tamén se queren recoller, explícase nunha entrevista aos fundadores, ao Xeo Breogán e a Alexandra Cabana Outeiro, que actualmente xa non está na directiva, pero que estivo durante eses 15 primeiros anos e que actualmente é profesora de ensino secundaria, pero que naqueles momentos de orixe estaba realizando a súa tese de doutoramento. Ben, a estructura de Murguía mantense máis ou menos como desde o principio. Comezamos por un apartado de fontes, cousa que é fundamental e que, sobre todo, eu creo que marca tamén unha cuestión importante de Murguía. Murguía
busca tender pontes, pero Murguía busca ser útil a xente que ten simplemente curiosidade pola historia e que non se dedica profesionalmente a isto. O profesorado de secundaria para ver temas, pois iso, esa historia de proximidade, esa historia local, etcétera, que é a que desperta moitas veces o interese e a curiosidade do propio alumnado. Que poidan ver investigacións novas, recentes, novas inquedanzas, etcétera, en formatos non lixeiros, porque ao final son artigos moitas veces de pura investigación, pero no que se intenta dar un impulso divulgativo, e iso é unha das claves. Hai que ter en conta que en Galicia, claro, hai moitas máis revistas de historia, isto é evidente, estas dúas non son as únicas, que é o que, sin embargo, nos singulariza frente a outras, que non buscan ser nin revistas de historia local, onde hai moitas e hai moi boa cousa, e tampouco de artigos puramente académicos ou científicos, que actualmente tamén isto levaríanos a unha reflexión, porque gran parte dos investigadores, por estas cuestións da academia, de conseguir determinados sexenios, etc., cada vez están deixando de lado todas este tipo de revistas, porque non cho valoran directamente. A divulgación non está de todo valorada. Isto lévanos pois tamén a serios problemas de outro tipo. Pero bueno, esta sección fontes, pois iso, ofrecemos fontes que, por exemplo, no último número vai desde pergamiños inéditos da Idade Media de Santa Cristina de Ribas de Sil, que publiquei con outro compañeiro de filoloxía, e que precisamente actualiza libros que habría sobre este mosteiro, reflexionamos un pouco sobre a lingua, sobre ese patrimonio documental que temos en Galicia ainda por recuperar, a Biblia Kennicott, tamén é outro artigo, esa importancia que revela a importancia que tamén tiveron os xudeus na historia de Galicia medieval, ou a acta fundacional da mocidade galeguista de Celanova, por exemplo, porque ao final isto que nos interesa, temas diversos de toda a historia de Galicia. É certo que nos últimos anos, se revisan un pouco os números, poderían comprobar que en Murguía primou un pouco a visión contemporánea da historia. Claro, isto fixo que a veces os medievalistas pois era como, queremos un pouquiño máis, é verdad. Eu intentei, e de feito eu enviei un artigo, e a miña incorporación a Murguía tivo lugar a raíz de conversas por este artigo que era de medieval, e efectivamente eu como medievalista pois insistinlles un pouquiño de, bueno, os de medieval queremos, tamén os modernistas a veces pois queren o seu espazo, etc. Entonces creo que Murguía está camiñando de novo para ser unha revista que reflicte todos os períodos históricos e, polo tanto, posiblemente como son este tipo de revistas, o mellor non che interesa todo, é normal, pero algún artigo ou outro creo que en todos os números atoparán algún que lles guste e que lles sexan útiles, porque sobre todo para a ensinanza eu creo que ao final isto actualízache, permíteche ver cara onde van as investigacións, cousas a veces curiosas, e todas esas cousas o profesorado poderá ir integrando dun modo ou outro. Despois da sección fontes de diverso tipo, apostamos por las investigacións, que, como digo, son investigacións de corte divulgativo, pero que poden servir para un profesor de universidade porque ofreces novos temas, para o profesorado de secundaria, para unha persoa que teña simplemente curiosidade. Poderán coller, por exemplo, aquí algún dos exemplares do último, do penúltimo número, por exemplo, e van desde propostas para unha mellora do sector arqueolóxico galego, é dicir, un artigo máis de reflexión e que nos leva precisamente a pensar en que estado estamos no ámbito da arqueoloxía en Galicia, ata a articulística de Antón Vilar Ponte sobre Cuba, os procesos de depuración durante o franquismo, etc. Incluímos despois a sección de entrevista, é dicir, esas entrevistas que é importante, para reflectir que máis alá da universidade hai distintos axentes sociais e investigadores que ofrecen moito sobre a historia de Galicia. Aquí algunhas das últimas, entende, pois o director do Museo do Pobo Galego, o director do Instituto Galego Padre Sarmiento. Tamén as lembranzas, porque é importante lembrar que a nosa historia foise construindo gracias aos aportes de moita xente. Por lo tanto, en próximos números, por exemplo, recordaremos a Antonio López Ferreiro, etc. Aquí falamos de Isaac Díaz Pardo, etc. Tamén museos e arquivos, porque ás veces, e isto é algo fundamental, eu creo que esquecemos, incluso na secundaria, que os museos e os arquivos poden ser espacios que hai que divulgar e que nos poden dar moitas oportunidades para que o alumnado colla atracción cara a estes espazos. Hai un importante descoñecemento sobre eles. Tamén as recensións.
evidente, todo aquilo que vai saindo, por exemplo, no último número recensionábase ese libro de Anselmo López Carreiro de Arte e Escritura na Galicia medieval, con esa reflexión precisamente sobre a terminoloxía dos visigótica para un tipo de letra cando non debería, non ten nada que ver nin con eles, nin en realidade con a nosa historia. E finalmente unha cuestión da rede, porque unha das inquedanzas que sempre tivo Murguía foi o tema de internet. De feito, a páxina web de Murguía, que sen dúbida actualizarase nos próximos tempos de cara a ese 20 aniversario, foi das primeiras que foron monolingües en galego, a súa función beta xa estivo no 2002, antes incluso da publicación desta revista que vai polo número 42. É dicir, isto, sen dúbida, é unha boa noticia. Tamén que estén abertos á incorporación de nova xente, de novos investigadores, que temos, sen dúbida, esa inquedanza de a investigación non poden estar por un lado, a secundaria por outro, e ao final aquí non hai canles, non hai conexión. E como sempre digo eu, gran parte dos que traballamos en investigación facémolo con financiamento público, e temos que pensar que nos investigamos e facemos historia para dar ya á sociedade, non só para construir currículums académicos. Simplemente iso, comentar que Murguía está ligada a ese Instituto Galego da Historia, ten todas estas enquedanzas, espera seguir aí, espera estar en distintas bibliotecas, gañar aínda máis suscriptores, chegar a fora de Galicia, porque é importante que fora de Galicia se coñeza tamén a nosa historia, e non quero ir demasiado a comentar detalles concretos, podemos incluso debatir un pouco sobre estas cuestións, porque ao final temos numerosos nexos en común, etc. Calquera pregunta non dubiden en formularma, bueno, se queren recoller aquí para saber máis algo da revista, non o dubiden. Graciñas. Certo que as revistas son máis para ler que para o mellor reflexionar, e xa hai case máis ganas de comer que de comer coñecementos. As propostas que comentas son interesantes. Nos sí que o temos pensado, o que pasa que, bueno, o noso tempo é limitado e evidentemente non podemos facer todo, pero sí que, bueno, eso, no, que, por exemplo, neste caso, os documentais ou estas cuestións sí que nos gustaría vinculalos a unha maneira de achegalos a xente máis xoven ou facelo así. E quizás é moito máis complicado facer un vídeo no que se sintetice en 5 minutos o Reino Sueu, pero quizás enseñando, pois, certa cousa particular ou algo así pode ser máis de utilidade, e desde logo recollamos a proposta e planteamos para a ver si logramos facer, si nos dá tempo a facer. Pois entón